O Porto de Rianxo segue a escuras ante a falta de dilicencia de portos para arranxar as farolas que non funcionan. Isto está a crear malestar no municipio en colectivos como dos subilados que continúan tendo ali a súa sede. Portos de Galicia segue sen solventar a falta de iluminación no Porto de Rianxo. O Concello de Rianxo puso en coñecemento de portos as deficiencias na iluminación da zona portuaria hai xa un mes, onde hai varias farolas que levan tempo apagadas incluso a farola da rotonda de entrada ao porto. Despois directamente a Portos de Galicia, a súa sección zona centro, de que había unha serie de farolas que estaban sen iluminar, completamente apagadas, ademais da peligrosidade xeral para o que é Rianxo, pois tamén a proximidade das festas da Guadalupe para que tamén procederan a susanar, Eh, xa digo, son varias farolas, as que están apagadas, máis unha zona de farola central que alumea a rotonda e de acceso ao porto, o que é máis grave, porque hai é 100% tráfico portuario, máis tamén unha farola que eh, nun accidente, un coche pois doblara e que está en, eh, marcada dunha maneira provisional polo concello, pero que ten que re renovarse porque está en malas condicións. A sorpresa é que eh pois non hai ningún tipo de vontade en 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 realizar esa actuación aludindo basicamente a, a a lei de contratos e dun contrato futuro eh que que se está a resolver de mantemento xeral do do da iluminación dos do, das zonas portuarias de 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 Galicia, non? Nos tamén nos sorprende porque efectivamente se si neste momento pola lei de contratos paráramos todo e non poderemos cambiar eh porque hai unha lei de contratos, un unha bombilla, pois malamente eh, estaríamos funcionando incluso nos concellos, non? Unha cousa O alcalde de Rianxo considera esta situación grave para os veciños, que mesmo durante as festas da Guadalupe tiveron que arreglarse para transitar por esta zona sen apenas luz, co riscos e perigos que isto supón. Dende o Concello piden que se responda a esta demanda da mesma maneira que se cobran as tasas que afecta aos veciños e eh, que xa afectou, xa digo, directamente un dos momentos clave do, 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 do municipio, como son as súas festas patronais, donde milleiros de persoas pasaron por aquí e, eh, eh, de alguna maneira, sentíronse desprotexidas, malamente iluminadas polas propias atraccións. Eso non é normal. Eh, en todo caso, volveremos a instar a que se faga cargo portos de resolver esa carencia e eh, sumarnos pois, pues, a reivindicación do resto dos veciños e colectivos en que isto teño que resolver con independencia de que nun futuro haxa un contrato ou non de oveiro desa nova lei que está complicando eh, a situación. Pero creemos que eh, hai tamén mecanismos para resolverlo eh, sen necesidade de agardar por unha nova contratación. Dende o Concello de Rian Somosan a súa sorpresa ante as excusas do ente público ao parecer relativas á lei de contratos. A situación non nos corresponde como non nos podemos meternos en casa allea a facer unhas obras que nin corresponden, nin sería moi normal e donde poderíamos ternos unha certa responsabilidade en caso de que algún incidente. Se eu mando a resolver eses problemas e houver algún incidente con alguna desiluminación, o responsable sería eu por terme eh, mandado a unha zona. De ninguna maneira pode ser así. Nos non estamos para suplir os fallos ou as carencias de outras administracións. Estamos para reclamar a administración que lle corresponda que faga o que ten que facer. En este caso, estritamente, Portos de Galicia, que cobran as tasas, que cobran os impostos e, e base a iso, somos quen desixir. O concello agarda unha resposta ante as carencias na iluminación.